O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, destacou hoxe varios avances na reunión do Consello que evidencian a boa saúde financeira da comunidade e a aposta pola formación e a sanidade pública. No día de hoxe levouse a cabo un novo Consello da Xunta, no que Rueda resaltou, por un lado, os logros da estrategia de compras centralizadas no ámbito sanitario. Grazas a esta medida, Galicia conseguiu aforrar 65 millóns de euros nos últimos 3 anos. Estas compras centralizadas van permitir aos contribuintes galegos aforrar 65 millóns de euros nun período de 3 anos. Este tipo de xestión, combinando a constancia e a necesidade de facer ás veces investimentos importantes para medicamentos, sobre todo en oncoloxía, ten que ir aparellada dunha xestión responsable, e se pode facer, e que é acreditado con este informe, dos recursos económicos postos a disposición da sanidade pública. Así mesmo, o tema dos incendios volveu a ser un tema central nesta reunión. Según afirma o presidente, as axudas xa se empezaron a abonar con éxito, pero ademais ampliarase o prazo das peticións para todos aqueles danificados que aínda non solicitaran as axudas e para os afectados polos incendios nos últimos días. Que os danificados polos incendios do mes de agosto, que aínda, en algúns casos, é máis complicado reunir a documentación, teñan tempo para poder facelo, ampliamos o plazo de solicitude ata o 30 de outubro. É dicir, estaba a punto de rematar, o que facemos é que ata o 30 de outubro teñan a posibilidade de seguir recopilando esa documentación para poder acceder inmediatamente despois ás axudas. E, ademais, isto permite que os danificados que poder haber polos lumes que se produciron recentemente, nas fines de semana pasadas, tamén, se se produciron danos que entren dentro do obxecto da convocatoria, poidan tamén facer solicitudes. En principio, mantemos ese prazo, se fixera falta a estes danificados un prazo maior, por suposto, non habería problema en concedelo. En relación á situación financiera, Galicia pechou o 2024 cun superávit do 0,23% do PIB, e, ademais, reduciu a súa débeda en 234 millóns de euros. O presidente destacou que a Xunta cumpriu os obxectivos de execución do orzamento e logrou reducir o tempo medio de pago aos proveedores. Executouse o 100% do orzamento, que foi aprobado polo Parlamento de Galicia. Está executado o 100% do orzamento e, outro dato importante, a débeda galega, a débeda pública galega, reduciuse en 234 millóns de euros. Galicia pechou o ano 2024, xa digo, co 100% do orzamento executado, e eran 900 millóns máis que o orzamento do ano 2023, cun superávit do 0,23% do Produto Interior Bruto, cunha débeda do 14,5%, 234 millóns de euros menos que a débeda que existía no ano 2023, e cun aforro bruto, que é a capacidade de financiar gastos de capital solo con ingresos correntes, de casi 1.550 millóns de euros. Rueda tamén destacou o crecemento de formación profesional en Galicia, cun total de 71.200 matriculados neste curso. Este incremento do 3,5% con respecto ao ano anterior reflite a boa aceptación das titulacións especializadas e dos másters de FP. Chegamos a un récord histórico de alumnos en FP neste curso, 71.200 matriculados, que é un 3,5% máis que no ano pasado, que xa fora 2.400 alumnos e alumnas máis, xa fora unha cifra récord, e máis do dobre que no curso 2008-2009, que eran 34.700, e agora estamos en 71.200. A matrícula medra en todas as modalidades de FP, en todas as provincias, e en todos os ámbitos, tanto nas cidades como nos concellos máis pequenos. Unha xornada na que se subliñaron algúns dos principais logros na xestión pública galega, que confirman un exemplo de solvencia financiera e de compromiso co futuro laboral e sanitario dos galegos.